Pois si, era o 23 de febreiro e non o 24 cando eu nacín. Tedesme estudiadiña de todo, do cimo ao fondo. Sodes listos como as centellas. Galegos tedes que ser. Unha vida que non me foi nada doada, pero, ao mellor, gracias a iso, puiden deixarvos as palabras cargadas de profundidade e esencia do que é o ser. A vos, meu pobo, miña terra que tanto amo. Si, a vida bate forte moitas veces, como bate o mar. Como bateu o mar hai uns días, levando a vida dos nosos mariñeiros. Lembrades cando falamos das viúvas dos vivos e dos mortos? Aí volven a estar, no mar. Dendo alén quero traer un bico cheo de forza e de ánimo, de valentía e sosego para esas familias que sofren a perda. Pero tamén quero falar cos nenos hoxe, porque nesta semana que me van a dedicar tantos actos, quero que falen máis galego. Quero que sexan como os seus avós, que copien deles como falaron a nosa fala e non a deixaron morrer. Pequeniños, se as linguas non se falan, quedan de aquí para baixo atoradas e afogan. Pobriñas, non lle podemos facer eso ao galego. Pídevolo Rosalía de Castro. Eu tamén o falei e mirade que bonito nos quedou. Temos que falalo máis porque temos unha lingua doce como mel e como as cereixas. Non vedes o que montaron as tanxugueiras? Eu agora maqueome como a elas. Fixérono de maravilla. Como soaba a nosa fala na súa voz. Destes vos conta? Todos os nenos de España querían saber galego, quixeran saber galego para falalo e cantar esa cantiga. E vos que o sabedes, tedes que falalo. Só así conseguiremos a misión. Ademais, o galego ten superpoderes. Quen o fala ten máis intelixencia, máis forza, máis inxenio. Que vos parece? Falarémolo nos actos en honor a Rosalía e tamén cando saiamos á rúa e nos relacionemos con todos os demais. Axudaredesme nesta misión, meus nenos. Grazas por falalo. Sei que cando se vos encomenda algo, queredes conseguilo, porque sodes nenos galegos. E os galegos temos a forza da fala no corazón. Un bico moi grande.